programa de hoxe imos coñecer un poquinho máis como vivíamos na prehistoria. Coa nosa máquina chega a persoas imos traer xente desta época para facerlles interesantes preguntas e así resolver dúbidas que poidamos ter sobre os nosos antepasados. Damos de paso logo ao noso equipo de investigación. Adiante, Eustaquio e Eulalia. Máquina chega persoas, máquina chega persoas, tráeme o rapidinho un prehistórico xeitosiño. Deixei de comer para vos ayude a resolver. Grazas pola túa atención. Primeiramente, como atopas? Famento, interrumpistesme cun estufado suculento. Intentaremos non entretente moito. Como te chamas e de que época prehistórica ves? Chámame Lorenzo, e non sei moi ben a que te refires co da época, pero eu veno de fai 100.000 anos. Ah, entón eres no paleolítico. Pois dinos, Lorenzo, xa que falas da comida, como conseguides os vosos alimentos? Obtémolos de recolección da pesca da caza. Moi listos. Nos, con ir ao supermercado, xa temos arranxado. E por último, antes de que volvas co teu estofado, como facedes as vosas prendas de vestir? Vestimos con peles de animais que cazamos. Vaya pregunta que faz. Nos imos ao Primark. Moitas grazas e que aproveite. Máquina de volver persoas, máquina de volver persoas, de volver rapidinho este prehistórico famentiño. Despedimos a Eustaquio e a Eulalia e conectamos con Clotilde e Clotario. Máquina chega persoas, máquina chega persoas, tráenos rapidinho un prehistórico xicosiño. Deixei de dormir por aquí, poder vir. Perdón por interrumpir o teu sono. Duas preguntas rápidas. Como te chamas e de que época da prehistoria ves? Chámame Flora e veño na miña casa nova. Casa nova? Non vives nunha cova? Cova! En cova vivimos nos tátera, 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 tátera vos. Eu teño unha choza moi xitosa, feita palla, barra, paus. E como vos alimentades? Pois así fixo un arroz que recollín da miña horta e un pouco de carne que recollín do meu gando. Horta? Gando? Ai, canta ignorancia! Veño de fai 10.000 anos. Xa cultivamos os nosos cereais e temos cercados con animais domésticos. Ah! Entón é neolítico! Grazas por atendernos e 12 años e boas noites. Máquina devolve persoas, máquina devolve persoas, devolve rapidinho a esta prehistórica con moitos aliños. Conectamos por último con Xacinto e Xacinto. Máquina chega persoas, máquina chega persoas, traino rapidinho un prehistórico xeitosiño. Deixei de traballar para aquí poder estar. Ten vida. Como te chamas e de onde ves? Chamo Isadora e veño de fai 7.000 anos. Ah, é da idade dos metais, por iso traes iso na man. Isto é un martelo co que golpeo os metais, porque nós xa forxamos ferro, bronce... Contanos algúns dos vosos traballos. Na nosa época, algúns traballamos os metais, outros dedícanse ao comercio, á agricultura, a artesanía, hai un pouquiño de todo. Graciñas pola túa atención, non deixes para mañá o que podes facer hoxe. Máquina devolve persoas, máquina devolve persoas, devolve rapidinho a esta prehistórica que ten moito traballiño. Ata aquí chegou o programa de hoxe. Esperamos que disfrutarades moito e xa sabedes. Mentres non máis, a máquina chega persoas na nosa